Despois ingresou na Real Academia Galega para ocupar a cadeira ao seu ben querido profesor e logo compañeiro Castelao. Nunha boa carballeira explicounos desa lema que as lancas e os carballos se perderon coa queima. O alumnado de cuarto B vai cantar e bailar a canción Ollo de vidro do grupo Agramola Gomino.